E menos mal que traballaron arreo os bombeiros da rúa, porque este lume nun alpendre puido saltar algunha casa habitada e acabar en desgraza. Sabédelo ben se tedes algunha casa abandonada na vosa aldea. Case todas teñen madeira, que, como neste caso, fixo que o lume enchera toda a vila, que se alcanzaran enormes temperaturas ás que se enfrontaron os servizos de emerxencia. Caeu o teito, encheuse todo de cinzas, pero finalmente gañou o traballo dos homes que controlaron as lapas. E mirade as laparadas consumindo todo o que hai dentro desta nave no Sabiñao. Rolos de erva seca, penso, maquinaria e gasóleo, que é precisamente o que fai que ese lume sexa tan virulento e bote esa gran fumareda negra. Pepe, o dono, pensa que o incendio puido iniciarse por un efecto lupa da chapa do teito. A intensa calor fixo que subira e moito a temperatura dentro do propio recinto e que provocara ese foco de lume. Os efectivos de emerxencias custoulles sufocar o lume, xa que a erva non deixa de arder, e tiveron que sacala fora e o vedes ata que se consumiu. Sorte que se salvaron as vacas, pero as perdas superan o 1 millón de euros. Pepe, estamos vendo, entendo que este é o almacén onde guardabades a erva seca e, claro, completamente calcinado. Que foi o que pasou? Facía moita calor, en torno aos 40 grados. Tiñamos aí unha pila de erva fora, de que sacamos do ano pasado. Ás 4 da tarde eu salía por ali e vin empezar a arder na chapa, na paca de arriba de todo. Entonces eu entendo que pudo ser un efecto lupa, reflejou aí, concentrou rayos solares. Empezou a arder. Unha vez arde iso, ademais, iso é incontrolable. Unha vez arde a erva seca, iso non hai como paralo, non? Non hai forma humana, ademais propagouse con unha rapidez, vamos, impresionante. Pasou para dentro da nave, despois aí que a combustión que había de erva e ou incluso gasóleo, que había 2 tanques de gasóleo. Hai unha encamadora, hai un batidor, hai unha solfatadora. Hai varios apeiros. Todo iso perdeuse, claro. Todo eso non vale para nada. E en canto calculas as perdas? As perdas son importantes. Podemos falar de 1 millón de euros. Un millón de euros? Sí. Moi cerca daqui desta nave que ardeu, vexo que tendes as vacas. Cantas vacas tendes? Aquí hai 500 vacas. Non lles pasou nada ás vacas, non? Non me levaron un apuro estrés moi grande, non? Considerable, porque as lapas chegaban por encima deste tellado. Coincidiu no momento que estábamos ordeñando que a mitad delas estaban na sala de espera e na sala. En algún momento pretendemos botalas fora porque víamos que podían afogar aí ca calor e co fume. Pero bueno, debido que estaban os ventiladores funcionando, non deixou entrar o fume para dentro, que axudou un montón, mandaba o fume íbase para arriba, pois se chega a entrar dentro un fume negro que, vamos, sería devastador para elas. Chamei ao 112, bueno, tardaron o que tardaron, vinieron bastante rápido, pero bueno, tampouco se podía facer gran cousa, porque eso tuvo que combustir, o sea, tuvo que arder e bueno, sí, que procuramos que non pasara para este lado, que non, porque tiñamos medo incluso que se metera na chapa sándwich e que arderen os tellados de arriba. E os veciños botaron a man? Sí, quero dar as gracias a todos que se volcaron de unha maneira extraordinaria. Pois Pepe, nada, xa che deixamos, que entendo que é un momento moi duro, e grazas por contarnos todo isto, Grazas, Pepe.